Benvidos e benvidas a outra conversa máis do Orgullo Galego. Como sabedes, é a segunda desta semana, xa que o luns, sí, tivemos unha conversa coa antropóloga Lidia Mariño sobre o Nadal antes de Cristo, unha conversa que xa tedes subida, bueno, en YouTube, iVoox e Spotify, ou igual que están o resto das conversas, e que vades a poder ver esta tamén xa a partir de hoxe nestas plataformas. Esta é unha conversa un pouco distinta á temática que estamos a tocar estes días, o Nadal. Xa dos anos anteriores tedes, bueno, conversas co antropólogo Rafa Quintía, temos coa Comisión de Historia da Xentalla do Pichel sobre a figura do apalpador, temos, bueno, sobre os cantares e reis, un pouco conversas centradas non na temática desta época e que, como digo, podedes ver tanto en podcast como en YouTube, non? E hoxe, como sabedes, temos unha conversa pois distinta destes días. Vamos xa pasar un pouco o lado da música. Temos connosco a Keltoi, que é unha mítica banda de street punk de Vigo, a idea pois é poder conversar con eles un pouquiño pois sobre o nacemento do grupo, evolución, un pouco a situación actual e futuros proxectos, e tocar tamén pois cuestións diversas que xiran pois alrededor da música, da política, etcétera, etcétera, non? Como digo sempre, se queredes facer algunha pregunta, podedes deixala polo chat. Intentaremos meter todas, pero non prometo nada porque a idea é non pasarse dos 50 minutos aproximadamente. E nada máis, vamos a darlle paso entón e vamos a comezar. Vamos alá. Hola. A ver. Boas. Hola. Aí. Boa noite. Hola, agora temos que facer como que non nos vimos antes e saudarnos. Nada, bueno, eso, darvos a benvida ás conversas estas Orgullo Galego, que estou seguro que é a vosa primeira vez en Twitch, non? Sí. E nada, agradecervos, bueno, pois que poidades dedicar o voso tempo pois a estar hoxe aquí. E bueno, que sexa un tempo agradable para vos. Gracias a ti, Borja. Grazas. Para ir o máis rápido posible, sí que, bueno, teño unha parte inicial, non, que centra un pouco, pois, principalmente no que é
as orixes, o nacemento de Keltoi son poucas preguntas habituais, non? Para logo poder ir profundizando xa noutro tipo de preguntas. Entón, a primeira que teño é como e cando naceu o grupo? Dalle ti, Dani. Vale, pois o grupo naceu a finais do 95, de 1995. O sea, fai ben pouco. Entón, si penso que foi en decembro. Entón, pois foi unha idea que entre varios amigos que tiñamos, non? De formar unha banda de hoy. Se existía algo, sabes, algún outro proxecto. E nada, pois decidimos, e aparte, bueno, que nese momento comezamos porque tamén está funcionando Sonoroterapia como local de ensaio e grabación, que dai donde viu pois Miquele, que é o noso guitarra. Pois entón, nada, pois aí comezamos no decembro do 95 con varias formacións, o sea, pero bueno, a formación sólida, a que despois, bueno, pois foi Keltoi nos seus orixes, no seu principio, pois foi esa, pois Sime na voz, Quino na batería, eu no baixo, logo está Miquel en guitarra, e Joselu estaba tamén na outra guitarra. E ese foron os comezos, o sea, 95. Logo, pois, xa 96, xa empezamos, pois, bueno, pois a ensayos, e xa con a idea de gravar novos temas. Quería preguntarvos un pouco eso, en que contexto naceu o grupo, tendo en conta que, bueno, digamos cal era o motivo, non, para crear unha banda pois de street punk oi, que ademais algún xeito está vinculado ao Celta, non? E pregunto un pouco o contexto e por que creastes grupo deste estilo, non? Porque claro, hoxe en día pois vemos que están facendo pois moitas bandas, non sei, de trap, por exemplo, porque é un pouco o estilo case de moda que hai a día de hoxe na mocidade. Sen embargo, un pouco que foi o que vos chamou a vos para crear unha banda deste estilo, non? Fácil, porque, bueno, é que era a música que nos gustaba, o sea, daquela, nos 90, en vivo había bastante, bueno, pues bastante afección polo punk e polo oi tamén, había, pues, non vou dicir un boom, pero moita xente, había moitos bares, había, bueno, tamén o ambiente do fútbol, entón, os grupos que escoitábamos, o que máis nos gustaba era dentro dese ámbito de punk oi, sobre todo oi, todo iso, bandas como Connie Reyes, Cock Sparrer, Steel Tail Fingers. Entón, pois, bueno, pois foi a raíz deso, pois, os mesmos gustos, pois foi os que nos fixo crear ese tipo de banda. Sí, e tamén indicar eso, que o noso vencello co Celta, o sea, non nacimos como unha banda pro Celta, nin moito menos. Nós fixemos unha banda dunha música que nos gustaba e que apenas tiña referentes en Galiza. Entón, logo sí, dos cinco que éramos, pois tres éramos moi celtistas, moi vencellados a Celtarra, a Esquin Celta. Entón, pois eso, o sétimo ou oitavo tema que sacamos, pois sí que tiña temática sobre o Celta. Pero digamos que non fomos creados como unha banda explícita para... nada. Foi algo supernatural que saiu de nós. As nosas bandas, como es o que falaba Dani de Cockney Riots, por exemplo, pois son bandas que teñen xa temas adicados aos seus equipos, ou West Ham neste caso, pois os Local Matadores tiñan cancións do Schalke 04, pois no noso estilo era supernormal facer unha canción futboleira ao teu equipo de fútbol local. Iso todo. E porque supoño que tamén de algún xeito todo estaba mesturado, non? Quero dicir, o movemento skinhead do que falaremos logo, estes tipo de grupos, o fútbol, política, aínda que non en todos, non? Pero quero dicir, era casi como distintas partes, non? Do mesmo puzzle. Entón, supoño que acabaría levando xa tamén o fútbol, non? Sí, claro, aparte que era polos ambientes donde nos movíamos, sabes? Era, pues, o fútbol, e logo, pues, bueno, os bares, e bueno, tamén, pues, a vida que facíamos nos barrios tamén. E acontecía o mesmo tamén en outras partes do Estado. Tiñas Barcelona, tiñas Euskadi, tiñas, sabes, todo Dios, digamos, tiña bandas vencelladas ao mesmo tempo, pois os equipos locais, o street punk, entón non era algo que ocurriu só aquí en Galiza, en moitas partes do Estado. E mire, unha pregunta que deixan aquí por privado en Instagram,
iba a decir eu, xa é a primeira pregunta así polémica, pero bueno, non é tan polémica, si sodes posiblemente a primeira banda en galego de Galiza de street punk hoy ou non, ou sería Ruin Boys a primeira? Sí, eu penso que Ruin Boys, non sei, igual estou equivocado, pero penso que tamén comezou por aí, polo 95. Pero bueno, xa antes en Vigo houve unha banda, pasa que non chegou a... Creo que se fixeron os ensaios, sabes, Sime, porque ti estiveras, non, tamén a banda esta. Opción cero. Opción cero, eso é, sí. Sí, houbera varios, bueno, neste caso un proxecto anterior, pero bueno, nós tamén mamamos un pouco de Desvirgeitos, que era unha banda de colla do final dos 80, principios dos 90, onde o cantante era un esquinete, Xavi, agora canta en Transilvanians, e eles xa facían algunha versión do Soprés, facían xa algúns temas que son moi vencellados a música hoy. No caso de Ruin Boys son anteriores a nós, un ano ou un par de anos. Eles penso que sempre se definiron máis como skinhead rock and roll ou algo así, cousa que nós sempre estivemos bastante afastados disso. Eu teño a visión do hoy, por exemplo, que unha cousa para punks, skins, futboleiros, unha cousa moito máis mesturada, non tanto este rollo super skin ou, sabes, esa super político, todo iso. No noso caso, pois non sei, estaban máis vencellados a bandas como eso, Peter and the Babies, The Business, Mundo Dani tamén antes, Sam 69, pero bueno, así foron as cousas. E un pouco o contexto de Vigo nesa época, quero dicir, do que se fala agora non é que el Toi naceu nun momento no que o movemento skinhead e este tipo de escena e a escena musical non de grupos son nacidos en Vigo, sino de a realización de concertos, etc., que estaba moi viva en Vigo, non? Tendo en conta, quero dicir, o nivel, o tamaño da cidade en comparación con outras do Estado. Non sei se isto é así. Sí, de certo, bueno, nesa época de nos mediados dos 90, por aí, pues había bastante ambiente, sabes, bastante ambiente skin, o sea, era como un boom, había moita xente, logo aparte tamén axudaba o ambiente, había bares, sabes, bastante bares, o sea, podías recorte de Vigo de 6 ás 8 e acabar as 6 da mañán escuitando punk, todo iso. Entón, logo, aparte do fútbol e todo eso, pois a verdade é que foi unha época bastante prolífica nese tipo de escena. Quizá ese comparable a moito o sea, non podo dicir Barcelona, tal, porque Barcelona era un referente, todo eso, pero pois a moitos sitios do Estado non tiñamos nada que envexar, sabes? De feito, relacións que tíamos con xente de Bilbao que viñan aquí e dicían, joder, pero es que aquí hai pelaos por todas partes, sabes? Pois eso era, bueno, pois o caldo de cultivo onde naceu todo eso. E tamén, bueno, vos nacistes nunha época na que hubo ese boom aí do fenómeno este chamado como rock bravú. Eu non sei se vos influiu de algún xeito ou non. A mí non. O sea, tiñamos colegas que tocaban en bandas que sí, que estaban metidos nese do rock bravú, pero non nos identificamos como unha banda de rock bravú, pero para nada. O Xabarín colleunos un pouco maiores algúns, pero sí que bandas como Diplomáticos pois sempre foron referentes. De feito, nós debutamos un concerto cos Diplomáticos de Monte Alto en Vigo, no RAS, que era o bar que tiñamos daquelas do rollo peladete. Pero nunca nos identificamos co bravú, porque, non sei, porque sempre fomos un pouco polo noso rego. De feito, nestes casi 30 anos, penso que máis caracteriza aquel Toi é sempre ser unha banda que foi moi o seu, lonxe de managers, digamos, de diferentes etiquetas, ou de sempre fomos máis, digamos, apostamos polo fai no ti mesmo, decíamos novos. Pois nós sempre xestionamos as nosas cousas, fuximos de etiquetas ou management ou productoras ou todo este tipo de cousas. Tiña unha pregunta para logo, pero vou a meter xa agora aproveitando, enganchando que diste isto, e é un pouco si ao longo destes anos, e agora xa actualmente, vedes que un pouco nesta escena punk rock, street punk, si pensades que respecto
hai 30 anos, mesmamente hai unha maior, digamos, mercantilización, non, na escena dos grupos, co tema managers, empresas polo medio, todo iso. Non me meto tanto en cuanto a que haxa grupos que legítimamente, todo o dereito, pois queran poder vivir do seu traballo, que a min eso pareceme perfecto, non? Pero se non falo en cuanto a mercantilización un pouco, pois, da escena, non? Sí, por suposto. O sea, hai un cambio radical do que era antes o que é agora. E eso que diste, o sea, é completamente respetable de que alguén que faga música que poda vivir delo, sabes, e que, bueno, pues que se valore na súa medida. Pero bueno, tamén eso crea tamén, pues, como unha especie de contradicción no tema do punk, sabes, do que realmente son os valores de punk, porque hoxe en día é moi raro, sabes, o sea, é moi complicado de que calquera xente de un lugar, de un barrio, de unha cidade e tal, que poda ter acceso a certas bandas, porque está todo moi collido, sabes? Non quero dicir mafia ni nada, sabes, pero que, bueno, que está todo como xa enfocado o tema festivais, todo moi metido, sabes? Entón non se pode desviar dese camiño que eu penso que desgraciadamente está entrando un pouco no tema capitalista. Total, estou totalmente de acordo con Dani. O máis triste tamén para min é a competitividade excesiva que hai. Toda a xente está, toda parece unha competitividade de sold out, levamos un 37,5% de entradas vendidas. Outra cousa que alucina bastante é que como é a sobreactuación que hai en xeral, sabes? Calquera crónica dun concerto foi épico, foi bestial, increíble, unha noite, o sea, é todo como super exagerado, non sei. As cousas penso que están un pouco todas como fora de madre. Claro, e aparte que se estás esquecendo a esencia, os orixes. A naturalidade, joder, ou como a camaradería, ou, sabes? Exactamente, e logo, pues, a relación co público, coa xente, sabes, chega un punto que está moi frío, sabes, xa non hai esa relación que hai público-banda, sabes, está todo como, bueno, son parece que, non sei, pues son grupos de outra cousa, pero non do que ten que ser o punk, sabes, estamos esquecendo, pues, as orixes, sabes, como comeza, pues, salas pequenas, pouco acceso, pues ideais, todo eso. O dos bailes, o parabrisas, o corro da pataca, que parecen clases de aeróbica, uns concertos, realmente me alucino, e digo, joder, que longe estamos claro, do que é a escena actual. Tampouco penso que estemos entrando en nostalgia, sabes? De, bueno, pues que o de antes era mellor que o de agora, non. Non, es que igual o de agora non está tan ben como se está facendo, sabes? E entón, creo que se está enfocando xa o tema do punk, hoy xa non tanto, pero sobre todo o tema do punk, pois algo como, pois non sei, pois estás equiparando pois a outros estilos de música, xa ás veces como un pouco de moda o rollo festivaleiro, sabes? Chega o verán e podemos escoitar punk en este festival ou outro, porque ti non podes ter acceso a certos grupos na túa cidade, sobre todo se non tes pois unha capacidade económica como, pues para, pues joder, pues quero este grupo de aquí ou outro. Pues, hostia, pues imposible, sabes? E aparte, arriscándote, sabes, a que te saia mal e meterte nun lío. Claro, eu pregunto, por exemplo, algo que tamén, eu tamén son dos que vai a certos festivais punk e tal, pero claro, si a día de hoxe, pois igual hai certos grupos cos que xa non tes acceso se non pasas por uns intermediarios ou non podes traelos porque xa están contratados para ir a un par de sitios no outro lado. Claro, e eu aí xa non me meto nin moito menos no caché dos grupos, pero quero dicir, precisamente como hai eses intermediarios, é casi imposible poder traerlos a túa cidade, unha pequena sala e todo iso, entón acabas ao final indirectamente, se queres consumir certos grupos, a ese formato, non? Festival, pulsera, vaso, fotos e todo iso, non? Que todos temos... algo, estás caladito. Que tal? Eu penso tamén que é un pouco inevitable se un grupo ten, claro, chega a ter máis éxito, ten máis volume de xente que o vai ver, pois claro, o caché sube o que decíamos non pode vir a tocar o Anoeta como viña no 90 e pico. Teñen, bueno, pois van o Tsunami ou non sei, outros festivais gordos que están moi ben,
Pero bueno, claro, non sei, oferta e demanda. Sí, aí fómonos un pouco da pregunta original, creo, porque a comercialización do punk, bueno, despois si me pasou, eu creo que un pouco tamén igual que individualmente, centrarse nesas redes sociais, despois depende de cada persona o que ti lle prestes atención a esas redes sociais. O que ti creas que isto é mellor, isto é peor, nos, por exemplo, que el Toi non é unha banda que lle dé tanta importancia a iso. Tampouco é unha banda que queira vivir delo. E iso ás veces, como decía así, me creo, é un pouco triste, pero bueno, estamos no 2024, casi no 2025, é como unha nova etapa, a xente lle parece na mellor, a outra peor. Tampouco vamos a decir que o de antes era mellor, é diferente. Eu sí que teño esa nostalgia de non ter que centrarte tanto en dar a ver a xente o que ti tes que mostrar, sabes? Porque parece que tes que mostrar todo o tempo, este concerto foi moi ben, ou vendemos moitas entradas, que ao final non é importante. Soldado. Ter fil escenario. Sí, parece como que todo se está centrando niso, en mostrarlle a xente o que ti queres aparentar. E non é o importante, ao final. É menos neste estilo noso no punk. Efectivamente. Que aí tamén vou a aproveitar enganchando co tema dos festivais, que tiña unha pregunta sobre iso. Vamos ir xa festivais en xeral, non só de punk, non? E é certo que, bueno, a día de hoxe hai, aínda que non festivais, digamos, ou estilo de festivais populares, non? Pode ser igual, pois o Frixo Rock, Armadiña, Pardiñas, etc. Non? Quer dicir, non son todos tal, non? Pero, sí, pero non sei como vedes un pouco eso, de que en liñas xerais, pois en Galiza tamén xa hai unha serie de circuitos e festivais, nos que ademais en casi todos os festivais, se te fixas, hai casi os mesmos grupos ou os mesmos estilos, non? E incluso festivais nos que a música en galego é tamén cada vez máis testemuñal, non? Non sei un pouco como vedes este fenómeno, digo porque hai 15 anos, ou tampouco son tan maior, pero hai 15 anos non había nin a metade de festivais que hai agora. Hombre, está claro que hoxe en día, o sea, festival é igual, porque hai tantos, porque festival é igual a pasta, o sea, sacartos. É un negocio. Entón, por eso tamén esa proliferación do tema festival. Pero bueno, lo que decías, hai festivais e hai festivais. Hai festivais auténticos, como joder, a súa esencia, pois, e logo pois hai festivais que están enfocados para eso, para gañar cartos, non sabes a veces ninguén está detrás ou non sei, o sea, que perde completamente a súa esencia. E máis, penso eu, hai un público agora, os chamados festivaleiros, que é un público específico, nomeadamente son adolescentes, que van a este tipo de festivais. Hai bandas que están creadas especificamente para tocar nos festis de verán, unha música, os Cacalimocho, consigna, sabes, e logo rascase pouco máis hai, sabes? E iso, para min, sabes, non está facendo moito ben, ou non sei, está creando, digamos, unha escena paralela, desvirtuando moitos tipos de música, moitos, non sei, moitas loitas que acaban na parte superficial dun festi de verán, penso eu. Unha cousa importante, estamos dicindo todo isto porque somos os despechados que non nos chaman os festis. Non é iso. Como vos empecen a chamar a partir de hoxe, a ver que faz. Agora. Bueno. No, nós tamén temos o noso filtro que, o sea, non todo vale, o sea, non vamos a todos os sitios onde nos chamen por moito igual que nos queran pagar, sabes? Claro. Nos imos primeiro onde queremos e onde vemos que encaixamos ben, sabes? E hai festivais, aínda a día de hoxe, proxectos populares que organiza xente da zona con asociacións e tal, quero dicir que non é todo o mesmo. Aí está. E esos son os mellores. A ver, hai que pensar un pouco que che dan tamén, a cercanía da xente, moita xente voluntaria, o sea, o que falábamos antes do festi de la Lin, joder, non lembro agora o nome do O de Bandeira. O festi de Bandeira, sí, dixo. No, ese é o Murallón. Ese nunca fomos. sí. No, falo de un que fan en la Lin. Joder, Sí.
O que fan creo que en maio, xuño, penso, sí. Sí. Din aí o Noceda Rock. O Noceda Rock, sí, señor. Hostia, sí, Noceda, está confundindo con outro, sí. O Freixo Rock, outro festivalazo Sí. feito por xente da parroquia que paga moito a pena, xente que cree na música, que coñece os grupos de sobra, sabes? Non chamo un manager, que me mandas este ano? Mándoche os 4 ou 5 de sempre. Que va, son totalmente diferentes. Pensade unha cousa a favor destes festivais, que todos sabemos de cales estamos falando, que todos empezaron de abaixo tamén. Agora xa é un negocio millonario, lóxicamente. E o que dixime, xa se basa en xente que vai aos festivais, que non vai, non toda, ao mellor un 20% só, pero que só vai a festivais de verán, e como son as súas vacacións. Pero que iso tampouco Non está saben Un ben. tipo de vender quen novo que toca hai. o mellor. Sí. Sí, Joel López, sempre, en todos. Sí. E outro, non? Como é o alter ego que ten, é Joel López con outra máis, o sea, non sei, sempre... Sempre facemos con esta historia, sabes? Porque hai unha Non digamos nomes. hai unha conta de Instagram que se chama Mítico Gicho de Vigo, que fan moitísima coña con eso. Sí, o tío Gicho de Vigo, sí. Sí. E logo isto, claro, tamén de algún xeito afecta a que poida haber no resto do ano concertos en salas e todo iso, que ao final, quero dicir, para un grupo, eu igual meto a zoca aquí, e vos dicías outra cousa, pero eu creo que para un grupo Seguramente. é infinitamente mellor un concerto en sala dunha persoa que paga para verte que non nun festival con 30 grupos máis. Sí, Non? moi cercano, lóxicamente. Bueno, está moi ben tamén tocarlo, bueno, nos tamén tocamos algún festival grande, a sensación é diferente tamén, está moi ben. Claro. Pero, bueno, é como todo. Quedo ben con salas de longe. Sí, eu tamén, pero, bueno, Sí, todos os grupos empezan dende abaixo e despois algún, pois, non sei, tipo Claro. Green Day, que no seu día tocaba en Ocupas, tocou na Iguana, e un ano despois ou dous, do petardazo e agora están onde están. Por certo, agora que estamos, dende aquí, polo menos, agradecer moito o traballo que está facendo a xente de Bella Escola, en Ourense. Están montando uns concertazos, formato pequeno, pero traendo... Eu estive a semana pasada vendo Accidente máis Bule, e a verdade é que cada mes montan un ou dous, todo autoxestionado, con prezos populares, unha maravilla. Agora mesmo Sí, a capital... devolveron a cidade o que tiñan fai uns anos, sí. Sí, que Lalín tamén se está movendo moito, así da gusto. Sí. Aparte en Ourense xa hai anos había aí concertos casi todos os meses e agora outra vez nós temos un grupo, por exemplo, de amigos en WhatsApp cun calendario de concertos e están aí os Ourense, febreiro, marzo, abril, maio, quero dicir, están facendo un traballo tremendo a longo prazo ademais. Sí, por eso... Sí, de feito imos tocar en Ourense, creo que o 26 de abril. 26 de abril estamos tocando en Ourense. Primicia, non se pode. No, Dios, Teño a miña Barbie's Bar. Eu son o Metezocas, me dame igual. Pero ese xa estaba anunciado, non? Sí, joder. Sí, é correcto, é o 26 de abril. Esa está marcada, hostia. Pues con Dirty Old Gasteiz, un grupo, bueno, pues de Gasteiz, básicamente. Un grupo de Bilbao, non? Dirty Old Gasteiz. De Massachusetts, sí. E logo tamén, volvendo moi rapidamente atrás, un pouco o primeiro disco Casco Vello, como foi aí a acollida dese disco? A ver, que hai que comenzar por o tema de que Casco Vello, e iso é para que se saiba o son que ten, porque ten un son bastante, pues bueno, pues non sei se dicir humilde ou algo así, porque precario, iba a decir eu. Putrón. Claro, no seu primeiro momento ia estar destinado, bueno, iba a facer unha maqueta de casete, de casete. Que pasa? Que bueno, que ao final acabou pues, saindo en formato CD como se fora un LP, pero eso era unha maqueta o sea, no principio. Pero que lembro que mandáramos porque daquela era así, bueno, que será o mesmo tamén. Grababas e logo mandabas pues, a diferentes selos tal, pues, a ver quen se lle gustaba e quen o sacaba. Pues gustoulle a Mark Skanky de Bronco Bullfrog e dixo, joder, isto hai que sacalo en CD e tal. E aí, pues aí saiu o Casco Vello. Que, bueno, que sempre tivemos a teima de voltar igual a regravalo, non? Pero, sabes, cun son un pouco tal. Pero para mí que se perdería tamén a esencia do original.
Sí. É que agora tedes varios, pero claro, aínda que musicalmente poida ser o máis humilde, quero dicir, claro, é o que marcou tamén de algún xeito a banda, non? No, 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 es que musicalmente tampouco é tan humilde, o sea, é máis o tema de son. Porque logo hai temas, joder, Sí, que sí, bueno, a efectivamente. día de hoxe que seguimos tocando e son, Sí. bueno, pues, son bons temas, o sea, É de onde instrumentalmente sacades o todo. repertorio casi sempre, Eh? non? Quero dicir, é de onde sacades o repertorio porque é o que coñece ademais todo o mundo, digamos. Sí, no, no, bueno, hai parte No, do pero Casco Bello e tamén parte de outros, o sea, Sí. non sei se facemos todo un 50-50, bueno, pues a partes iguais, máis ou menos. máis ou menos. Tentamos facer iso. Mm. E, bueno, de Casco Bello logo posteriormente, anos despois, hubo aí un parón, e co voso regreso, eu quero lembrar que o regreso foi en Durango, nun festi, non? En 2010, que eu aparte lembrome de estar ali, creo que era o primeiro concerto que dabades despois un parón, non? Sí, eu estaba Eh, acojonado. cos Steel Fingers, Coque Sparrer, Cobra, ou seja, foron un festival Sí. Ostras, eh, sí. da hostia, e aí un pouco ese regreso, quero dicir, por que houbo ese parón, por que decidiste regresar, e se hubo aí entre un disco e os seguintes, vese quero dicir, unha evolución musical, non? Sen perder esencia, pero hai unha evolución de algún xeito, non? Sí, que hubo varios paróns, o sea, non lembro ben, porque eu teño unha mala memoria, non lembro ben as datas nin os anos, pero hubo varios paróns. Hubo un que non sei se foi a principios do 2000 ou finais dos 90, 99 e 2000, cando marchei eso, eu a 99 traballar a 2000, Irlanda. que marchou Xime a traballar a Irlanda, pois aí fixemos, pois aí foi o primeiro parón. Despois voltamos, e despois o seguinte, penso que foi no 2006, non? Se non me equivoco. Ata 2010, sí. Sí, 2006 ou 2010. E aí foi a volta, pois, no Festi de Durango, que, bueno, foi apoteósico. Aparte, joder, que poder tocar con todas esas bandas que, joder, pues, moitas delas, e sobre todo para min Stranger Fingers, que é a miña banda top, eso foi, pois, mundial. E a razón de sacar o disco, como preguntaba Borxa, é porque había varios temas feitos, mas estaban guardados nun caixón, eso, un día con Miquele, joder, empezamos a recuperar cousas, joder, isto é un temazo. Ou pensábamos nos que eran temazos. Entón, eso, estaba como medio disco xa feito. Daí foi a idea de facer unha letra e tirar para diante e sacar a nosa cinza, que co tempo, pois, para mí un dos discos que mellor embelleceu, digamos, Sí. co paso do tempo. Pero xa comezáramos a gravar antes do parón. Penso. Pode ser, está grabado tamén Tutti Frutti ali, Sí, diferentes antes do letras, parón con xa diferentes empezáramos a baterías. penso. Sí. No, aquí iba a decir que nese disco, quero decir, notase a evolución respecto a Casco Bello, pero, sin embargo, actualmente vémolo, quero decir, coa perspectiva dos anos, si é un disco, ou polo menos o que me rodeo, pa moita xente que é o mellor que tedes. Quero decir, moita xente, aínda que o que máis se mitifica de algún xeito é Casco Bello, pero quero decir, pa moita xente é mellor, é moi bo, non? Igual as Sí. letras non son tan juvenís, digamos, tan un pelín máis Mm. traballadas, ten eso, Moi politizadas tamén. máis politizadas, sí. Sí. Sí, máis, en xeral, un pouco máis traballado todo. Pero bueno, grazas, porque che guste. De nada. Fíjate algo. Sí. No, o peloteo se remata aquí, porque xa iba a dicir que antes que concerto ese ao Festival de Durango, por exemplo, de Pontevedra fóramos 2 coches, e aparte de eso, está o Coque Sparrer, Steve Fingers, Cobra, etcétera, e eu iba a vervos a vos porque non vos vira antes. Entón, claro, caeu o puteo daquelas do siglo. Estando con Keltoy, Steve Fingers e todo eso, me decía, joder, e tú vas a todo o País Vasco a ver a Keltoy. Entonces, a mí tampouco me parece moi normal iso, se che digo No, a verdade. pero joven inexperto. Merecías unhas collejas vendadas. Sí, a verdad que sí. No, pero un pouco, quero dicir, como vivistes ese regreso a máis nese festival, esa fin de semana? É unha resaca porque tivemos a boa idea o señor Daniel de a noite anterior irse a Euskadi e cear en Arrasate con amigos nosos, e aínda que non aliamos moito, ao final, pois, un pouco de resaca tiña entre iso e a cojones
da volta dos 5 anos de non tocar nese sitio tan grande, con tanta xente, a min casi me deu un perraque. Pero estivo moi ben. Lembrádevos o cantante este do grupo americano que había? Como se chamaba? Que lle faltaba, que tiña unha especie de muñón. Sí, verdad. From Finish. Far From Finish. Far From Finish. Era hostia porque para limpar os vasos de cubata, sabes, metía os vasos de tubo. Era a coña que tiñamos daquela. Joder, qué mal. Sí, o sea, que eses, por certo, tocaran en Vigo, uns anos antes. Tocaron varias veces, eran un dos grupos habituais que tocaban en Vigo de época noeta e todo iso, si viñeron varias veces. Eu lembro de velos con Descontrol, non sei quen máis, pero lembro de velos, sí. Xa non me acordaba do tema este, do brazo, sí. Sí. E logo, bueno, por avanzar un pouquiño, xa, vos, dende que nacestes, a hoxe, o xeito de comunicar tamén para as bandas mudou. A día de hoxe están, bueno, as redes sociais, as plataformas, Spotify e todo iso, daquelas xeitos de poder dar a coñecer os grupos eran moi distintos. Como vedes vos isto? Quero dicir, pensades que é unha evolución a mellor ou que tamén hai partes negativas? Podedes contestar todo, sin problema. Brais, eu creo que xa o dixen antes, é unha evolución normal e despois xa depende a atención que ti lle queiras prestar a estas redes. Non, para min non ten máis. As redes están aí para utilizalas, depende do que ti busques. É unha ferramenta boa e xa sabes controlar o teu gusto, pois ben. Pero canta xente sabe controlar as redes, porque aí había quen decía que non hai nada máis revolucionario que apagar o teléfono móvil, e estou totalmente de acordo, porque hoxe en día a nova droga son as redes sociais. E os amigos os que máis teño por inteligentes son os que menos utilizan as redes sociais. E hai xente que ata cos fillos, cos nenos pequenos, menores de edad, todo o día nas redes. O sea, non sei, non saio do meu asombro de como está a xente enganchada ás redes sociais. Porque tens que publicar todos os días o que comes, o que ceas, o que cagas, o sea, para mí, a mí dá moita pena, porque non reflicte máis que a soidade da xente e a necesidade de aceptación, a dopamina que dan os likes. Eu son moi crítico coas redes, moito. Sí, pero bueno, tamén sen quitar a súa parte, pues joder, de beneficio que ten, pues que podes divulgar o que ti queras, sabes, rapidamente e a todas as partes do mundo, sabes? Porque tamén, pues joder, tamén o que estamos facendo agora mesmo, sabes? Isto antes era impensable, entón, pues joder. É unha ferramenta. Claro, tal cual, sí. Supoño que claro. Os cassettes nun sobre facías copias en TDK, agora, claro, reenvías un link de Spotify e chega a todo o mundo. Sí. Como todo é saber usalo, pero que pasa? Que isto é moi difícil de controlar, sabes? Entonces, pues, ao final, pues, acaba saindo o peor da xente, pero, bueno, tamén non podemos deixar, sabes, de obviar o seu beneficio tamén, pues, como isto que estamos facendo agora e tamén a divulgación de cosas que antes era máis difícil, pues, que chegaran a todas partes. Claro, eu supoño que para vos como grupo e un pouco eu por outras entrevistas con outros grupos dicían, claro, a mí agora máis sinxelo, pois eso, cun link de Spotify que xente de outros sitios ou mesmamente da miña cidade que me poida coñecer ou se quero dar a coñecer os meus concertos, pero claro, logo ten esa parte aí de enganche, non? Porque ademais as redes sociais, claro, quen as crean xa o din, que é para que a xente pase canto máis tempo mellor, non? De feito, bueno, eu, porque me afecta polo traballo no tema dos institutos e tal, que xa os rapaces co formato este de vídeo de TikTok, agora mesmo poñerles vídeos de 10 minutos é algo imposible para eles, porque, quero dicir, entón, nese sentido sí que afecta, pero para o que é a cuestión musical ten esas partes positivas, non? Sí, non, como ferramenta, evidentemente, sí, pero, Borja, ti non crees tamén que conleva, por exemplo, o tema da inmediatez? Pasa algo, todo Dios ten que opinar, porque se non opinas parece que... Eu moitas veces hai cousas pois que igual teño que pensar moito para posicionarme ou enterarme ben das cousas. Ves a veces xente cercana que di cada burrada
sabes? E di, joder, macho, pero pensa un momento antes de... Logo a xente anda eso, logo borrando os posts, porque parece que tens que decir todo o momento que pensas, sabes? Sen ao mínimo espazo para reflexión, para información, para saber se isto que están dicindo é certo ou non é certo. O sea, non sei. E o anonimato tamén, non, das redes sociais, que fai que poides acosar a xente baixo ese anonimato con comportamentos que non farías igual na vida real, non? Ou incluso tamén as redes sociais que, por exemplo, para os grupos. As redes sociais están configuradas en que se te tiras, por exemplo, un mes sin publicar, logo cando publiques, eso vai a ter menos visibilidade por ese parón. Entón, claro, eso tamén afecta aos grupos, mesmamente. É algo que... Tens que alimentalos moito para que estén arriba. Brais e eu andamos sempre pelexando por iso. Community manager. De publicar menos ti, evidentemente, pois levas as nosas redes non se controlas máis os tempos que os nosos velloucos. Pero sí que eu a veces... Que te pode chegar máis rápido a xente. Eu ano pasado, cando pedín parar un pouco de eso, estaba un pouco por temas laborais e tal, tamén estaba un pouco canso da sobreexposición, de abrir as redes e verme nunha story ou verme nunha foto, verme, sabes, non o levei moi ben ese tipo de sobreexposición. Igual hoxe en día o que se leva, pero, bueno, no meu caso, co paso dos anos, cada vez o que valoro máis é a discreción, eso, é un pouco o anonimato, ou polo menos non sei, non quero ser ningún tipo de celebrity, ni moito menos, sabes, ni me busco, ni me gusta, ni non sei, cada día estou máis afastado disso. Pois hai un mosteiro en Oseira que é fenomenal. Aí vamos. Para o anonimato, por eso estamos aquí, 5 pantallas, perfecto. Bueno, mentras sea para rajar, está ben. Non, tamén sí que vos quería preguntar unha cuestión de eu, porque eu tamén o vivo por Orgullo Galego, de estar en contacto con moitas pequenas bandas, e como valorades, por unha parte, este boom que hai novamente de música en galego? Digo novamente porque é certo que hai moitas bandas e moitos estilos moi diversos en galego, pero digo un novo boom porque ás veces parece que antes destes anos nunca houbera música en galego, nin houbera ningún boom, e nos 90 creciron, houbo tamén moita música moi diversa, non? Pero como valorades este boom da música en galego actual? E por outra parte, transmito algo que sí que a min dinme moitos grupos pequenos, e é que ese boom de música en galego non está sendo democrático no sentido de que sempre se dan a coñecer pois, os 3, 4 grupos principais en galego e logo moitos outros quedan como afastados, non? Tamén poden, e isto non é unha crítica a eses grupos, nin moito menos, pero vemos tamén nos festivais os mesmos grupos en galego, tal, e logo hai moita diversidade pois que non se dan feito un oco, non? Entón, eso, dúas preguntas. Como vedes este boom e se pensades que ese boom está deixando tamén moitos grupos atrás? Eu, pola miña parte, non podo opinar porque estou un pouco... Non sei cal é ese boom realmente. O sea, non coñece. Igual son ignorante e estou pois, a miña historia. Pero, bueno, logo, que diste de que tes toda a razón de que, claro, que cando... que sempre se están cos mesmos grupos, sabes? E mareando a perdiz con tal. Que o que falamos antes cos festivais, sabes? Que parece que só eses 3, 4 grupos que só existen eles, sabes? E logo, pois, que fai eso? Que crea que o resto, pois, creas un pouco de invisibilidade. Pero, bueno, que che dicen, eu non sei se o resto, pero eu non estaba tanto do tema de que había un boom agora de música en galego. Eu, pola miña parte, sí que hai moitos grupos que vexo que cantan en galego, é maravilloso, tanto os máis asa mellor, pero claro, son de outro, bueno, nos tamén temos, bueno, cos anos xa tes o teu criterio bo ou malo, pero non estás tan aberto a outras cousas novas, eu polo menos o todo que non sexa punk, que máis rock and roll e tal, non escoito nada, escoito moitas cousas por aí, pero non me chama a atención. Sí. Eu estaba pensando que tampouco chamaría, porque non sei, estaba pensando mentre estábamos falando como un boom cultural, tampouco non sei, non lle chamaría boom, porque sempre estivo aí. O que sí que vexo agora é máis variedade dentro de moitos estilos que están incorporando o galego. E iso é algo boísimo, vamos, impresionante. Entón, o que vexo é moita máis variedade de estilos.
Pois hai Sí, trap, hai galego está rap, hai chegando un pop... pouco o mainstream, digamos, con Fillas de Casandra, por exemplo. No trap Eso, tamén hai Sí, moito... nos porque se nos pomos a pensar de hai 20, pos 20 anos, 2005, seguramente te podemos decir decenas e decenas de grupos de punk rock e rock en galego, decenas. O sea que ese boom sempre foi aí. O que vexo agora é unha diversidade cultural, máis ben, que só musical, como diferentes estilos. Porque iso, no, eu creo que no punk en Galiza, pois, decenas. O sea, poderíamos empezar aquí a decir grupos solo de 20 anos para aquí, moitísimos. Sí, dende efectivamente. Radio Océano ata hoxe, ata Cris, bandas así, ou Engra, ou Sí, Feixiré. sí, moitísimos. Solo, Dicían, só de Vigo e Lalín podes decir 20 ou 30, seguro. supoño que, claro, son tamén momentos e estilos, e nos 90 e hai 15, 20 anos había sido rock, do punk, do ska, punk. Agora, por exemplo, ainda lía eu hai pouco que nos últimos 15 anos pasamos a ter igual 10 grupos de rap en galego a ter máis de 90 Exacto, que é moito. e de trap tamén hai moitísimos, bueno, destes estilos que se están a facer agora, non? E supoño que igual é máis diverso e, bueno, boom, claro, boom principalmente, pues, viviron, no, claro, son as tanxugueiras, en menor medida, pero tamén Fillas e Cansandra e tal, pero quizáis hai máis o que distinón, esa diversidade. Sí, sí, lóxicamente non vamos a negar que ese boom das tanxugueiras por todo a parafernalia de Eurovisión esos meses, pois, lóxicamente, iso sí que foi un boom a nivel xa que a xente o vexa fora da Galiza, eu creo. Porque nos aquí podíamos velo perfectamente, pero fora da fronteira a xente non coñecía iso. So. Entón, E, mira, vime agora a mente unha pregunta así polémica, digo polémica porque había polémica sobre iso, bueno, a ver, polémica entre comillas, non? E é que nos últimos así 3, 4 anos hai como con esta diversidade de grupos, non? Había como un debate, non? Entre que había xente que dicía que antes a música en galego era só música consignista e politizada e tal, e que agora se está a facer moita música, pois, simplemente para bailar, para mainstream e tal, digamos. Entón é como que hai xente que defende que haxa ambas cousas e logo hai xente que di que é negativo que houbera tanta banda en galego con discursos políticos cando ten que haber de todo, non? Entón é como que o que era político era moi fechado e agora que se fai música mainstream en galego é como máis diversa, non? Entón non sei se estades postos un pouco nesto, que se dicía hai non tanto, e como vedes. A ver, eu pola miña parte penso que todo que abrirse, sabes, e non pecharse nin facer gueto, que eso está ben, sabes? Máis que nada porque vas chegar a máis xente e sobre todo no ámbito galego, sabes, que fai moitísima falla, sabes, pois dar a coñecer a nosa lingua, neste caso, pois no tema musical. Entón, está ben, joder, opino, porque o noso estilo, pois igual pódese dicir que vira máis cara tema máis comprometido, pero na miña opinión é que está ben que se abra, sabes, que chegue a máis xente, sabes, e que non só estea sabes, enfocado o tema político. Se queremos normalizar a nosa lingua, joder, temos Sí. que ter un David Bisbal en galego, vale, a que non nos gusten as repichocas que fai, as cousas que... Pero, joder, eso é normalizar unha lingua. Logo que non queixámonos de que o galego non o falan os cativos, Claro. joder. Claro. Cantos máis grupos haxa, Claro, sí. Adiante. mellor. Totalmente de acordo. E eso se enlaza co que vos iba a preguntar agora e é dúas cuestións. A primeira é que a vosa música a día de hoxe tamén no Celta fai parte aí dos partidos, escoitas, é como que está moi socializada entre a afección, non? E enlazando tamén co fenómeno Zetangana, que obviamente había que preguntar, non? Un pouco como vedes e como valorades, non? Non sei se ti me fixeras aí parte, non? Do proxecto, como analizades. A ver, se non me enrollo moito. Vamos a ver, o tema de Pucho, de Antón Álvarez, chamo máis Pucho que Zetangana.
pois, bueno, si el postulouse para facer o himno do Celta, nós falamos entre nós, como celtistas, como socios, fomos, como todo mundo, flipamos bastante, non nos parecía demasiado boa idea, porque o concepto que tiñamos era, bueno, a imaxe que tiñamos todos del madrileño, incluso certas actitudes e letras que non tiñan que ver nada con nós, eran, non sei, non era para nada prato de bo gusto. Decidimos, penso que inteligentemente, neste caso, non entrar o trapo, nos quedar calados, nos os temas do Celta que queríamos facer no seu día, fixémolos, nos non facemos temas por encargo, nos somos celtistas, fixemos temas do Celta moito antes de que se pensara no centenario, e non entramos nesa batalla. Logo, foi Pucho quen, a través de amigos comuns, xente de tropas de Breogán, pois foi el que se puso en contacto con nós, quen se interesou porque que el Toi de algún xeito participase no himno. No meu caso, pois dixen o mesmo, que nós non íamos facer nin reggaetón, nin participar en algo que non fora en galego, que era esa condición sine qua non participar ou non nese proxecto. Nada, no meu caso convidoume a escoitar o que xa tiña feito, coñecín as rapazas das lagarteiras de Pontareas, creo que son, estiven con Kiko Comesaña de Berrogueto, bueno, ven un pouco todo o traballo que fixo, o meu resumo é que calou moitas bocas a miña primeira. Fixo realmente un temazo, un tema no que o papel da muller que falábamos antes, que era técnico na etapa anterior de Tangana, pois penso que ten un papel bastante protagonista e moi respetuoso. Entón, non sei, dende logo, pois eso, en un principio non as tiña todas conmigo, porque pensei que igual o que buscaba era blanquear un pouco a súa imaxe usando alguén de Queltoi ou o nome de Queltoi, porque sabía que a afección ou parte da afección estaba con nós nunha suposta batalla de ver quen tiña que facer o tema, cousa que nós nunca quixemos entrar, nin entraremos ningún tipo de concurso, ni batalla, ni premios da música, nin hostias de empresas privadas, nin nada diso. Entón, eso, o dito, por non perderme. Penso que ao final o resultado foi moi bo, non sei, superou as expectativas de moita xente e calou moitas bocas, repito, a miña primeira. Esa é a miña visión. E tamén notades vos que, quero dicir, que a banda a día de hoxe é moito máis coñecida entre o celtismo que, por exemplo, cando comezastes. Sí, claro, sí. O que pasa que, bueno, vamos a ver, o sea, o que dixime, o sea, nós xa facíamos temas do Celta moito antes de que saíra todo isto e nós estábamos aí, bueno, facíamos temas do Celta como calquer outro tema, sabes? Teníamos uns temas, pois, falando unha cousa, pois, claro, pois teñamos outros tamén, pois, falando de algo que era parte de nós, que era o Celta. E, bueno, e que pasa? Que, bueno, eu valoro tamén por parte de, non sei se chamar directiva ou de, bueno, dos estamentos do clube, que se nos dea, sabes, que se nos poña un pouco máis en visibilidade, sabes, porque algo tamén, pois, como de xustiza, sabes, porque moita xente, non todo o mundo, porque eu sei de que hai moita xente que el Toi se la pela ou que non lle gustamos. Falo no ámbito celtista. Pero que había outra parte do celtismo que sí, que tamén era algo que demandaba, entón, pois, joder, escoitar os nosos temas embalaídos, pois a mí pareceme, sabes, dame un pouco así de, sabes, un pouco de orgullo, porque dixo, joder, tío, este o fixemos nós, e isto escoite a xente que, como a nós, porque nós fixemos os temas para toda esta xente, sabes? Fora do tema do fútbol moderno, o sea, sempre falando, o sea, estamos falando do tema de seareiros e seareiras, sabes? Entón, pois, neso, pois, eu valoro bastante, pois, que, joder, pois, que agora se nos escoite, que se nos poña aí embalaídos, pois, non sei, despois dun descanso, cando sai na segunda parte, penso que poñen a de sempre Celta. Joder. Que tampouco me... O sea... Perdón, Dani. E outra cousa que tampouco queremos acaparar, o sea, hai moitas bandas con xente celtista, sabes? Mesmo, eu sei, a xente de Rebelión do Inframundo, aún vexo todos os partidos por ali, sabes? Eso, falábamos de Engra tamén, hai en Escacha, hai moitas bandas con xente celtista, e nós nunca quixemos acaparar, digamos, ou ser o referente único, que va, nós sempre estivemos por facer un corpus de música celtista que vai dende a Roda
agora Pucho, ou nós, ou hai, de feito, a iniciativa que hubo o ano pasado de sacar un LP do centenario do Celta, alén da directiva, foi unha cousa feita pola afección, por a xente de Soul Boys do Celta, e, joder, e mesmo tocamos un par de veces no centenario do Celta para a afección ali en Balaídos, e a terceira vez que chamaron dixemos que non, porque penso que non queremos estar todo o día nós aí, sabes, chupando cámara, hai máis xente, máis grupos, hai que eso, conseguir que isto abranga máis xente, máis bandas, eso, un sentimento colectivo, e tamén estamos moi contentos, eso sí, polo rumbo que está tomando o clube en canto a nosa lingua, en canto ás nosas raíces, comparados que levamos 30 e pico anos indo fútbol, isto é o día e a noite. Con eso, cos canteirás, coa xente da casa, eso temos que aproveitalo porque eso, agora David sabe que está na lista de espera para facerse socio. Hai milleiros de persoas agora mesmo que sabes, que están en lista de espera. E, joder, pois a nos iso, se nos fixemos un pequeno, aportamos un pequeno grao de area para que se dea o que se dá agora, pois nos encantados. Mira, comentan por aquí, xa entrando no final, se hai, e isto xa un lazo coa pregunta que tiña eu, se hai planos de Keltoi, se tedes algún plan para tocar noutros estados como Portugal ou mesmo máis lonxe en América Latina, ou e isto se enlazo con un pouco os plans que tedes a curto ou medio prazo coa banda. A ver, a banda tivo un parón agora, como marcou Xime antes, no? Por certas circunstancias, pois paramos en novembro do ano pasado, e pois xusto agora foi un ano diso. Agora comezamos xa os ensaios hai uns meses, e sí que xa temos varios concertos marcados para 2025. Por agora todos que temos, algún festival en Pontevedra, temos marcado para dentro duns cantos meses para voltar a tocar en Vigo, e despois Cambados, zona Galiza, e despois seguro que sae ao mellor algo en Portugal, pero Keltoi sempre... Empecemos a rodar. Sí, sen pasarse, sen parar e sen pasarse. E iso, estamos... A América Latina, pois, nos basicamente somos traballadores que facemos música, pero todos dependemos moito do tema laboral. Entón, evidentemente, encantadísimos de ir algún día a Brasil ou a un país da lusofonía, pero, non depende de nós. O que falamos antes, sempre foi o tema noso autoxestionado, sen pasar con ningún manager, ninguna agencia. Entón, saber de nós, que nos escriba, falamos. E probabilidades, din por aquí, de un disco novo a curto ou medio prazo? Perdón, sí, iso é unha cousa que ningún dos 4 que estábamos aquí estamos falando. Temos 3 temas gravados, e teóricamente un deles, que se chama Mil Homes, que o sacaremos moi en breve, eu espero. Xa temos a portada do single, etcétera, e vai estar online nos próximos meses. O sea, non vamos a marcar unha data de decir nun mes, pero vai estar en breve. Chámase Mil Homes, é unha música nova, sí. Sí. E logo hai 4 ou 5 proxectos de tema bastante avanzados, pero, que é un disco novo a curto, medio plazo, eu non o vexo agora mesmo. Sí. Temos eso, marchou a todo isto, Michele, que era o noso guitarra italiano, pois despois de moitos anos, aproveitou este parón para deixar a banda, buscar novos rumbos, entón, dende aquí agradecerlle, o tempo que estivo con nós, pero estamos ao mesmo tempo buscando xa un sustituto para poder volver a ser 5 e soar como temos que soar. Sí. Entón, o primeiro é coser, digamos, a banda de novo, preparar ben os directos, e logo seguro que retomamos as ideas que hai de temas novos e podemos sacar unha cousiña. Comentan tamén un pouco como vedes a evolución musical e estética ao longo destes anos, se queda algo deso que se viviu nos 90. Falan, por exemplo, de que a día de hoxe que o fútbol e a música, que entendo, xa non, quer dicir, xa non están relacionados directamente, a estética foi mudando, en Vigo, pois antes había moitísimos concertos, a día de hoxe non, un pouco como vedes esta evolución. Hostia.
non sei, que eso tamén é o que falamos antes hai un pouco de nostalgia de antes, de como funcionaban as cousas, de os grupos que había, de os concertos, de todo eso. Pero bueno, non sei, no meu caso, a ver, eu sigo coa cabeza, bueno, joder, o sea, evidentemente, pois faste maior e maduras, pero eu, o sea, a cabeza, Non moito. Sí, moitas cousas a veces penso que non madurei moito porque sigo co mesmo que tiña naquela, sabes? As mesmas inquedanzas, gustan os mesmos grupos, bueno, joder, vamos a ver, ampliando un pouco e actualizándome un pouco. Pero aí sigo, non sei. Non sei, eu penso que o que pasou nos 90 é moi dificilmente repetível. Por qué? Porque, joder, había un momento que había un vencello musical por no que era Celtarras. Era brutal. En concertos, lembras, Dani? Doctor Calipso, por exemplo, o Escatalao, bandas así, pois haber 100 e pico persoas na Iguana ou na Noeta só de Celtarras. O sea, era acojonante. E hoxe en día, pois eso, outro tipo de música que lle gusta a rapazada nova, entón, pois eso, igual non, tampouco teñen esa homoxeneidade que había nos 90. Pois igual van un pouco máis cada un polo seu rego e non hai ese vencello musical que había antes nas bancadas de Balaídos. Claro, es que eso, mírase claramente agora no fútbol, no ambiente, por exemplo, na bancada de animación, joder, nos estivemos, pero anos e anos metidos nun puto buraco, sabes, a 30 metros da portería. E bueno, aquel era como o reduto dos marxinados. Ali estábamos o peor de Vigo, pero que era skins, punks, heavies, claro, toda a caña de todos os barrios. E bueno, claro, había, o sea, a música máis ou menos, pues era, joder, había moita xente que escuitamos punk e todo eso, e logo, pues tamén había heavies, algún rocker e todo o tema. Non éramos moita xente, pero hoxe, por exemplo, calquer partido en Balaídos, espetada esa grada que é a hostia, pero claro, toda esa rapazada non conservo que nos, joder, daquela pues nos gustaba. Agora pues cada un pues uns escutarán, non sei, o trap, o rap, o la Cona Suprema, non sei. E quedamos para arriba o reducto dos vellos que aí sí, claro, bueno, a verdade. E máis arriba os que estamos en marcador. Claro. Pero sí que estéticamente sí que incluso agora é todo moito máis uniforme. máis alá, bueno, agora xa me caerán hostias por todos lados. O tema que odio tanto de animar co micrófono e co karaoke e tal, e joder, sabes, cando o que a mí me gustaba sempre foi esa animación natural, estilo inglés que chamaban, sabes, de empezar a cantar uns, logo outros, seguir a bancada de arriba, algo moito máis caótico, máis natural, que agora estar seguindo sempre a alguén que está de espaldas do partido, que non leva nada do equipo, que unha copia en todos os campos é o mesmo. Entón, eso sí que é un voto un pouco de menos, pero bueno, tampouco vamos a vivir de lembranzas, sabes? Cada un tivo a súa época e agora, pois eso, mandan eles e que hai que apoiar o equipo igualmente. E logo, estéticamente, o que decías ti de, joder, eso cambio, pero, bueno, radicalmente, porque eu lembro de, claro, antes ibas a Balaídos e era, pues, a xente con unhas botas ata aquí, sabes, de non sei que, bomber, super apretados, cabezas peladas, outro cos pinchos, non sei que, bueno, pues ahora ves, pues rapaces, non sei, os meus fillos están aí, entón por unha parte digo, joder, por unha parte alégrome de que non siga como... De que non sigan os pasos do seu pai. Claro, porque daquela, pues algúns sobrevivimos, pero outros tampouco, bueno, era un pouco, era unha época bastante difícil, bueno, e desmadrada, sobre todo desmadrada. E ahora mírase un pouco máis tranquilo. Entón, os que temos fillos tamén por unha parte, sabes, pois agradecemos eso. Claro, e iso influe en que, claro, a escena, pois, punk e tal, non é tan grande e influe directamente, claro, en que non hai tantos concertos xa, pois, na cidade como podía haber antes e todo iso, porque tampouco hai tanto relevo xeracional, claro. Nun instituto de secundaria, Borja, cantos punks e skins vestía agora? Claro, ningún. Pois xa está. Sí. E a media de idade nos grupos, nos concertos que hai deste estilo é a que é, o sea...
que hai en Inglaterra por aí, parece un rollo de xubilados de Benidorm. Claro, que este é o camiño que estamos levando, o sea, de que fai 20 anos que igual ibas a Inglaterra e mirabas o que para ti era un xente maior de 40 e algo e tal, pois ahora somos nós esa xente, sabes? Nos seremos os que vemos agora, por exemplo, que estiven aí atrás en Blackpool e dicías, me cago, pero esto tal, xente con carriños así, xente de que parecía que seían do geriátrico. Bueno, joder, con todos os meus respetos, sabes? Que unhas pintas aí da hostia, pero claro, es que ao final isto se está convertindo, pues, joder, como que tamén antes dicíamos a música dos nosos pais, sabes? E todo eso. Claro. Supoño de que isto que, joder, que dará unha volta porque todo é cíclico, sabes? E que... Pero bueno, eso bótase un pouco en menos. E agora sí que rematamos con dúas preguntas moi cortas. Bueno, ainda quedarían para falar moito, pero ahora non dá tempo para máis. Unha é que deixan sobre como vivides este resurdir do vinilo e en como moitas veces afecta en que moitos grupos pequenos non poidan acceder a poder producilos, por exemplo, polos altos costes e todo iso. Pero, bueno, en líneas xerais, como vivides este resurdir do vinilo? Eu mal porque están moi caros. Simplemente iso. Fai 20 anos... Pagas os prezos, o resto... Mercabas os discos, ías aí a Honky ou que fora, nada, un prezo normal, e agora un disco novo dun grupo tal que son 30 e pico euros ás veces. Es que Sí. moitísimos cartos. Están convertendo nun artigo de luxo, cando en teoría é todo o contrario. Claro. Claro, efectivamente. E ainda menos mal que aquí en Vigo ainda queda eso, sitios como Honky para poder acceder a música alternativa neste estilo, non? Porque senón sería xa directamente comprar por internet. Sí. E logo outra cousa, falando, un apunte, falando da mercantilización que comentabas ti antes, o tema dos vinilos, agora as burradas que se pagan, sabes, non entendo como se pode facer negocio ao final, sabes, con un estilo de música que é xusto o máis anticomercial do mundo, que é o punk. Pois agora xente que paga 200 euros por un single, primeira edición, joder, macho, non sei, cada un que faga o que quera con seus cartos, pero especular con música, ou música política, ou música punk, para mí non entra no meu entender. Totalmente de acordo. E agora, antes de rematar, sí que a pregunta final, e é que estamos vivindo un contexto de ascenso da extrema dereita en todos os ámbitos, non? A nivel mundial tamén. Certo é que en Galiza, por agora, non se nota ese ascenso a nivel pois institucional ou de rúa, non? Político, etcétera, pero que se pode vivir, quer decir, aquí non somos alleos a iso, non? Entón, é un pouco eso, como valorar esa situación actual e se isto tamén influe en que el TOI. Non sei se este ascenso, esta situación pode ser semellante ao que vivíades vos tamén nos inicios a banda, na cidade, etc. Ou se é radicalmente distinto. Veña, Brais, solta. Non me quería ir. Bueno, por sorte na Galiza non está proliferando tanto como no resto de Europa. Parece ser, aínda que, non sei, temos aí a dereita. Por exemplo, non sei, céntrome na actualidade total de esta semana ver esa manifestación en Compostela e que teñamos na Xunta o que temos. Non entendo. Pero iso, non teño moito No caso do fascismo, penso que estamos perdendo un pouco as rúas. Por menos a nivel pintadas, agitación política, pois estánse subindo un pouco as barbas. E penso que Dani sabe, nos 90, ende logo en Vigo, non había ningún tipo de opción. Tivemos bastantes broncas e liortas coa xente de Falanxe daquela e ao final acabamos botándonos un pouco da rúa e desapareceron. Pero hoxe en día ves eso, incluso pintadas independentistas tachadas, ves digamos, un activismo político da extrema dereita que antes non o veías. Entón, penso que están moi envolentonados, están botados ao monte, co apoio, evidentemente, como sempre, da prensa, e logo se hai movida da parte judicial tamén, que sempre saen de rositas, pero está jodida a cousa, e penso que non só en Vigo. Non sei se alguén máis quere dicir algo desto. No, pois sí, o que di, sí, me estou completamente de acordo. Es que aparte, que agora que saíron, que bueno, tamén,
por exemplo, Vox e todo eso, sabes? E que é claramente un reflexo do que xa había, sabes? De toda esa ignorancia deste, como digo eu, de toda esa xente dese casposismo, sabes? Que lle está dando voz, porque antes era impensable, sabes? Porque son, joder, es que ti escoitas os seus argumentos e son ridículos, e bueno, e que aparte que eso cala pois a xente que, joder, pues non quero dicir de que non teña cultura, pero es que, bueno, pues joder, pues completamente idiota, sabes? Porque por creerse toda esa sarta de gilipolleces e seguirle, aparte que non deixa de ser xente perigosa. E o que dixo Xime antes, porque contan, porque eso é o peor de todo, porque contan co apoio dos medios, de moitos medios, xa falamos dende o fascismo máis moderado, que ese tamén é perigoso, porque tamén o que está dando cama ao fascismo máis perigoso, e logo, pois, tamén polos estamentos pois, polo judicial, sabes, que ves cousas, e aparte, joder, mesmo no fútbol, que dicen un puto escándalo, sabes, de que, sabes, xa mesmo o paralelismo que hai, pois, rollo policía, grupos ultras de extrema dereita, logo... Dani, perdona, o que decías ti, a día de hoxe, o caso Jimmy, por exemplo, é un puto escándalo. No centro de Madrid, ás 9 da mañán, un domingo, con mollón de testemunhas, pois que os asesinos sigan na rúa, que varios xuíces pasaran polo caso e se inhibiran, que testigos clave foran amenazados e ao final tamén a cousa quedou en nada. É todo un escándalo. E como iso, Íñigo Cavacas, xa temos tantos casos no Estado español de impunidade fascista que así están as cousas. O que negue iso, dende logo, non ten moita percepción da realidade. E un pouco desto que falábamos, tamén que el Toi, hai non tantos anos, sacou un tema falando de algún xeito deste ascenso, non? Da extrema dereita. Novas caras, bellas doutrinas, que colabora Alex de Inadaptats. Bueno, comentan por aquí, ganase verbos por Pontedeume e tal. Gústame ver este grupo deportivista en Orgullo Galego. Nada, pola miña parte, nada máis, podemos deixalo aquí un pouco, aínda indo en contra do que decíamos antes, a xente que queira enterarse pois os vosos próximos concertos, que vai ás vosas redes sociais, ou que vos pregunte, ou cando vos vexan nos bares. Campanilla, sígueme. Eso mismo. Cando vos vexan nos bares que vos pregunten tamén. Iso é o mellor. E nada máis, deixámolo aquí, darvos as grazas por esta conversa, que a verdade é que estivo moi ben, moi interesante, e como digo, pois seguir atentos aos concertos que xa vos veñen agora aí en pouco tempo. Grazas a ti. De todos, penso que grazas por darnos un pouco de voz, un saúdo a toda a xente. Graciñas. Moitas gracias. Adeus, boa noite. Grazas a vos. Chao. Logo. Vamos alá. Pois agardo que vos gustase. Sí que é certo que había, cousas para poder seguir falando, pero que tampouco vamos a estar aquí 2 horas, non? Entón, agradecer a toda a xente que estivo aí conectada, seguindo a conversa. Tamén é moi interesante, moi reconfortante, non? Poder saber máis de grupos pois que non podemos ver nos circuitos habituais, non? E poder falar de todos estes temas. Din por aí segunda parte para o 30 aniversario, pois sí. E nada máis, como sabedes, mañá quedará subido en iVoox, Spotify e todo iso, en YouTube xa queda hoxe. E nada, darvos as grazas, tedes tamén nestas plataformas a conversa sobre antropoloxía e sobre ritos e tradicións de Nadal, e nada, darvos as grazas. A partir de hoxe seguramente poida facer todas as emisións a parte de Twitch en YouTube tamén. Teño que ver un pouco, seguir fazando aí a ver como podemos melloralo. E nada máis, darvos as grazas e seguimos en contacto. Boa noite. Chao.